Ola, amigas e amigos. Hoxe Braulio di que vai imitar animais. Braulio, cantos animais sabes imitar? Moitos. Cal queres que imite? Sabes imitar o porco? O porco é moi fácil. Oink, oink. Oink, oink. E o parrulo? O parrulo. Cuac, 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 cuac. Oe, Braulio, que che parece se lle gastamos unha broma a Chispa? Agachaste detrás do sofá e faz ruido de gato. A ver que fai. Vaise por furioso. A Chispa non lle gustan os gatos. Chispa, ven. Hola, Chispa. A ver que fai cando escoito o gato. Miau. Para, Chispa, son eu. Mamá, como se pon? Que son eu. Non son un gato. Para. Imitas moi ben os animais, Braulio. Grazas. Ai, ai, para. Somos os bolechas, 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 seis irmãs máis un can. Os bolechas. Coidado, hai animais na casa. 3, 4, 5 e 6. ¡Ja! Cominta outra vez, Braulio. Tes todas as fichas na casa. Non xogo máis. Abúrreme o parchís. Alá. Onde vas, Braulio? Agora acaba a partida. Non sabes perder. Que xogue Sonia. Eu vou á casa de Moncho, o veciño do sexto. Pero Sonia non sabe contar. Como vai xogar o parchís? Sí que sei contar. 20, 12, 20, 13, 20, 14. Díxenlles que ia á casa de Moncho, o veciño do sexto. Pero voulles facer unhas cantas bromas. Voume añar. Miau, miau. Para que pensen que entrou un gato na casa. 5 Despois do 5 que ven? Ves como non sabes contar? Ei, non oístes un gato? Sí, é un gato. Eu quero velo. Imos á cociña a ver se está ali. Agora vou ladrar. Para que pensen que entrou un can na casa. Gatiño! Gatiño! Na cociña non está. Buscade ben, os gatos agáchanse en calquera sitio. Ei, a ver se agachou nunha pota. Ei, non oístes un can? Sí, agora é un can. Eu quero velo. Imos ao cuarto, a ver se está ali. Sí. Agora vou bramar.
para que pensen que entrou unha vaca na casa. Estas bromas son moito máis divertidas que o parchís. Aquí non está o can. Marcharía. Seguro que marchou co gato porque xa non se oe. Un día, agora meteuse unha vaca na casa. Ese se mete no cuarto. Fúranos cos cornos. Ese se deita na miña cama. Escoitade, parece que xa non se oe. Igual marchou. Mamá! Agora vou ouvear. Au! Au! Para que pensen que entrou un lobo na casa. Van mexar co medo. Marchou, xa non se oe bramar. Ai, que medio pasei. Pensei que nos furaba a barriga. E Sonia pensou que se ia deitar na súa cama. Que vería vaca na cama. Os cornos na almofada. E tapada coa manta. Un día, ese é un lobo. Agachadevos que nos papa. Shhh, calade. Se nos atopa, pápanos. Ai, que sorte tivo Braulio. Salvouse por ir á casa do Moncho. E seguro que deixou a porta aberta, porque por iso entran animais na casa. Está tusindo. Pero os lobos non tusen. Esa é a tose de Braulio. É a tose de Braulio. Sí. Ai, ai, dame a tose de tanto ouvear. A ver se podo seguir. Au! Así que estabas na casa de Moncho. ¡Trampón! Somos os bolechas, con vos queremos xogar. Escoitar amigos, témonos que presentar. Eu son Loli. Eu son Pili. Sonia. Braulio! Carlos e tamén Tata. Falta chispa, que tamén queréis xogar. Somos os bolechas, con vos queremos xogar. Escoitar amigos, tedes nos que acompañar. Imos todos xuntos, vive connosco a cantar. Somos os bolechas, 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 somos os bolechas. Seis irmãs máis un crack.